Para falar do comercio local, penso que temos que saudar xa, que leva un tempo aquí agardando, non sei se tomar un café ou non, pero espero que sí, temos a Ramón Corvido, que é o presidente de XEA, que é xuntanza de empresarios de Ames, e tamén o seu vocal, Jorge López. Moi boas os dous, bos días. Bos días. Café tomado ou non? Sí, xa. Vale. Un deles. Chégate ben aí, Jorge, para que nos escoiten ben, e tamén todas as entrevistas que hoxe imos facer dentro do propio Concello. Estamos dentro do Concello de Ames, aquí en Bertamiráns. Fai un pouco de frío hasta ahora, pero bueno. Como estades? Como está indo? Como foi este 2024 que está a punto de rematar? Que balance fai o comercio de Ames? Pois creo que para XEA foi un ano bastante intenso. Creo que participamos en bastantes actividades propias e colaboración co Concello. E un pouco na nosa idea de facer pobo. Creo que se está convertindo un pouco no noso eslogan. Sabes, facer pobo. Creo que o comercio local non é a única maneira de facer comercio, sino que, bueno, non nos podemos enganar que temos pois as áreas comerciais, temos as compras a través de internet, pero sí que ten o seu oco, e creo que é un oco imprescindible, sabes, a hora de facer as nosas compras. É un pobo que vemos que medra en poboación, é un pobo que moitos negocios buscan precisamente por eso, porque está de moda, porque está vivo, porque é un pobo colindante a unha capital de Galicia. Este ano foi de moita apertura, como foi nese sentido? Home, todos os anos temos altas e baixas. É bastante complicado saber dende a nosa asociación. A verdade é que é mínimo as baixas que temos, e cada ano son moitos máis as altas que temos. Ben. Pero a nivel Concello sí que vemos que hai en movimento. É bastante complicado saber, porque sí que pode haber un listado de alta, pero as baixas é máis complicado saber cando se dan de baixa eso. Pero a percepción xeral é de que o que ti decías, somos unha zona atraínte, e que se monta máis que se desaparece. Sí. Sempre hai movimentos, porque non sempre é axeitado acertar, pero nós creemos que realmente somos cada vez máis locais. Ahora falamos das iniciativas que se levaron a cabo ao longo de todo o ano, facendo memoria e tamén un pouco balance do que se pretende en 2025, pero como nace, canto tempo atrás nace XEA? Bueno, XEA naceu no 2019, baseámonos un pouco en outra asociación xa existente, que era ACB, que era a Asociación de Comerciantes de Bertamiráns. Cambiámoslo por XEA, Xuntanza de Empresarios de Ames. Cambiouse Bertamiráns por Ames, por incluir todo o Concello. Todo o Concello. Cambiouse Comerciantes por Empresarios, por unir a hostelerías, a hostelería sobre todo, que é unha parte fundamental da dinamización da rúa, que é o dos nosos obxectivos, e tamén outro tipo de empresarios que tamén entraron a formar parte da nosa asociación. Cantos sodes agora mesmo, a día de hoxe? É complicado. Mais menos, vamos. Somos 120. 120, claro. 120, sí. 120, a nosa idea, como decía Jorge, pois é ampliar sobre todo a Milladoiro, sabes? O noso berce en Bertamiráns, pero sí que estamos collendo pois ahora moitos máis socios en Milladoiro, bueno, manter os de Bertamiráns, ampliar Milladoiro e facer socios novos. 120 xa é un número, bueno, creo que bastante interesante e nada. Bueno, é asociativo, polo tanto, o Concello de Ames, a veces custa máis sacar adiante, hai outros concellos nos que nos movemos que non existe esa unión, esa vontade de traballar de maneira conxunta, que penso que é fundamental, sobre todo o asociacionismo comercial, non? Porque ten todo o positivo que Ames este tan preto de Santiago, pero todo o negativo no ámbito comercial, con grandes áreas máis. Esta é unha lectura que fago eu. Sí, bueno, a verdade é que a asociación é unha cousa sempre complexa, sempre tal,
pero bueno, nós temos a sorte de que temos unha xerente que anda por aquí, claro, que non traballa, quiso falar, pero que anda por aquí. que ela fai un traballo moi visible sempre na calle e que anima a eso moito a xente a participar. Ben, falamos das actividades, estamos vivindo a campaña do Nadal. Que vos parece? O que diseñou o Concello e como o comercio pode tamén ter a súa sinerxia. Non sei se tivo algunha específica xea de cara ao Nadal, se deixou levar por as iniciativas municipais. Bueno, vou falar eu do Concello e despois ele fala da nosa particular. Vale. Bueno, Ames é un concello donde hai moita xente miúda, entón temos moitos nenos, é unha época moi especial. Bueno, eu creo que o Concello prepara unha axenda donde hai moito, moi variado, para inclusivo, de natureza, pero bueno, sempre pensando nos nenos hai moitas actividades, acampador, Papá Noel, Disney, cabalgata. A verdade é que eu creo que é unha cousa que cada ano, porque tamén somos un concello especial no tema de que moita xente é nova aquí, pero cada ano os amienses quédanse máis e participan máis no Nadal. Sí, o sea, que a xente que veña, aínda que leve 20 anos vivindo aquí, pero os que levan pouco, xa se empapan, ¿no? Da actividade. Cada vez máis. Eso está moi ben, eso está moi ben. Mira, a nivel particular, por xea, o que fai dentro de unha oriña entregamos os premios da Xincana Xove que facemos en colaboración co Concello, que nos parece unha alternativa, bueno, pilla un pouco no Nadal, moi interesante porque se trata de que a xuventude de Ames pois coñeza o Concello, responda a unha serie de preguntas, para eso pois ten que coñecer o Concello e incluso visitar o Concello. Vale. Despois temos outra campaña que ilumina o teu sorriso, que vos dicireu tamén parece moi interesante, porque tamén se trata de conocer o Concello, de sacarse fotos cos elementos de Nadal, sabes, do Concello, e, bueno, despois subimos ás redes sociais. Este ano empezamos coa iniciativa de David de Nadal, que vimos de facer o sorteo, entón entregamos pois 12 premios a xente que fai compras. Creo que entregamos unhas 10.000 papeletas, pode ser, creo que se cumplimentaron prácticamente todas. Había un premio moi suculento de 500 euros e despois había 9 premios de 100 e despois 2 premios de 300 euros. Bueno, interesante. Funcionou moi ben son as iniciativas que temos en particular en Nadal, que son bastantes iniciativas. Despois ao largo do ano pois, temos as típicas de datas enadadas como son o Día do Pai, o Día do Nai, os namorados. Facemos o Sol e Sombra, que é un festival de mercado, sabes, con música que facemos aquí no Parque da Meneiral. Seguramente se me queda algún máis, pero bueno, prácticamente... Esas son cosas particulares. Despois participamos moito co Concello, sempre entregando premios. Os premios que nós entregamos sempre son vales para gastar dentro do noso comercio. Claro. Entregamos premios en colaboración con diversas concellerías, con deportes, con promoción económica, con cultura. Sempre participamos activamente co Concello en ese tipo de eventos. A Comisión de Festas, con asociacións como a AMPAS, asociacións culturais, sempre, bueno, dentro das nosas posibilidades, que tampouco non son tantas, pois procuramos darlles algúns premios para que sempre seña despois repercuta nos nosos socios. Bueno, é un comercio moi vivo, moi interesante. Vemos continuamente campañas en colaboración ou propias co Concello, con outras entidades, como ben están falando tanto Ramón Cordido e Jorge López, que é o presidente e vocal da Xuntanza de Empresarios de Ames, e tamén con eses bonos que hai pouco tamén se puxeron en marcha, algúns municipais, unha campaña que ven da Xunta de Galicia, e que todo suma, non? Que son, penso que son esas campañas que as diferentes administracións teñen que poñer en valor, porque penso que a cifra que deixou aquí deixou unha pegada bastante importante no comercio, non? Si os bonos, como decía Jorge, nós temos os bonos xea que non damos premios en metálico, simplemente o que damos son eses bonos que fan que a xente, o tránsito de xente nos locais.
os bonos que fai a Xunta, os bonos que fai Ames, pois van un pouco na mesma liña, é dicir, todo o que sexa que a xente pase polos negocios, nos visite, pois nos parecen unhas iniciativas super interesantes, e mas son iniciativas moi ben acollidas por parte da empresa. Bueno, eu quería facer un inciso que os bonos estes da Xunta aquí empezouse facendo con tarxetas físicas. Sí. Fixámonos antes ca Xunta. De feito... Mira ti en que se fixou a Xunta. No, está ben reivindicar o que hai que reivindicar. Sí, bueno, foi unha idea que surdiu aquí en algún concello máis, pero a idea que se copiou, que se inspiraron, porque foi de outra forma e tal, pero foi así. Por exemplo, en Carballo mandáranse a casa de cada xente, cada persoa uns cartos. Aquí fixemos unhas tarxetas físicas onde tamén se iban gastando eso. Despois apareceron na Xunta estes bonos que efectivamente funcionan e nós por experiencia no comercio é o que máis nos pide os socios, as tarxetas e os bonos. Agora nós tamén xa copiamos a Xunta e xa non son en tarxeta. Estaba máis contento o comercio que as tarxetas, pero teñen un gasto, o plástico costa, e realmente, se o pensas, ao final convén pasarse ao electrónico. Sí, o electrónico, digital, medioambientalmente máis responsable tamén, bueno, ten os seus positivismos. Sí que é certo que aquí, cando empezamos, ainda non existía. Pois esta asociación XEA e outras que podan existir na nosa contorna, ese asociacionismo penso que é fundamental, porque sempre o dicimos que o comercio fai pobo, é un dos lemas que van asociados, e xa aproveitamos que estamos no Concello, supoño que viredes moito por aquí a pedir, a exixir, a colaborar e demais, pois tedes uns micrófonos diante, por se hai que quitar este corte e mandalo a algunha delegación específica. Que agardades tamén do 2025? Ramón, Jorge? O que agardo sobre todo é un poquinho de tranquilidade. Creo que o 2024 foi despois da pandemia do Covid o ano que se veu máis tranquilidade. A ver se o 2025 pois seguimos así. E o que pedimos cara aos comerciantes, o que pide cara aos comerciantes é que non nos suba tanto a factura da luz, sabes, que non nos suban certos impostos que fan que eso repercuta sempre nos clientes, os clientes pensan que é culpa dos locais, entonces, intentar que eses gastos que temos no día a día, o tema alquileres, etcétera, non digo que se reduzcan, pero que se establecen un poquito. Complicado, pero por pedir, non? Sí, eu súmome tamén. E toda a xente que nos está escoitando e vendo, pois seguramente que ten esa mesma idea. Algo máis que engadir? En necesidades, penso que eso é fundamental, porque por lo menos estabilizarse, que todo tende a subir, todo tende a estar arriba, e ao final repercute pois nunha ansiedade do propio comerciante en sí mesmo, e repercute despois nun aumento de precios ao público. É que isto é así. Se a xente non ve estabilidade, se ve nerviosismo ou se ve cousa tranquila, pois tende a retraerse e non consumir. É verdade. Pois alégrome que este 2024 a perspectiva, eles que viven en primeira persoa, o califiquen como de estabilidade, como de volta de novo a ter unha confianza, unha tranquilidade que penso que é fundamental para o estímulo e para facer compras e para mercar e para botarnos unha man. Sempre no comercio local, sempre é fundamental, son os nosos veciños e veciñas os que erguen a persiana, os que baixan a persiana, os que ao final de cada día van á caixa e din, hoxe foi ben, hoxe foi non tan ben, son eles os nosos veciños. Temos que arroupalos. Ramón Cordido, Jorge López, grazas por vir ata aquí neste programa especial. Supoño que as uvas xa preparadas, todo preparado para as prebadaladas, o sea, que en 2025 pois o gallá busquemos un oco na senda para poder facer radio de novo de cara ao comercio de Ames, se así o considerades. No, encantadísimos, ademais vos tamén, para nós sodes unha radio da casa, unha radio local, por suposto teredes as portas abertas nosas sempre que queirades. Pois collemos os compañeros de Ames Radio e facemos algo conxunto e veña, todos para apoiar o comercio de Ames. Graciñas aos dous. Feliz ano, graciñas. Feliz ano.